Din que a cancha do Obradoiro é unha das máis activas de toda a Liga CB. Imos coñecer algúns dos responsables de que isto sexa posible. José. Hola, que tal? Fruki, non? Si, sí, chámame calquera das dúas maneiras. Bueno, ti és un fotógrafo oficioso do Obradoiro. Si, sí, empecéi de simple aficionado quitando fotos desde a grada e enseguida acabei pois ali a pé de pista facendo fotos desde hai uns 5 anos e medio xa. Bueno, este é o meu rincón aquí onde fago o traballo todo este do blog. Bueno, pois aquí é onde paso horas así despois de comer polas noites, máis ben xa aproveito os tempos mortos pois para traballar isto do blog e tal. Mira, vexo que tes aí unhas fotos firmadas xa. Esta en concreto pois é o do día que o Obradoiro ganou estaba o ano que estaba en Lepe, ganou a Copa Príncipe de Asturias. Esta é unha montaxe que me fixo un amigo, porque o que ten a familia Obradoiro é que somos todos pobres, pero nos botamos todos unha man. Bueno, esta é unha pequena colección de camisetas que fun xuntando neste tempo. A verdad non é que sea moi aficionado a ter cousas así e tal, pero metido neste embolado, pois ao final te faz con pequenas xoias como esta camiseta que é de Corbacho, está asinada por ele, é o seu polo de hai 3 temporadas. O teu arquivo, claro, de fotos. Sí, aquí teño guardado todo, pois desde levo facendo fotos en digital desde o ano 2001. Estas son as fotos do ascenso, que hai como 992 fotos. Carai. Daquel día. Unha das fotos que a min máis me gusta é esta de aquí. No momento en que deron Washington, agarra o balón, o partido está finalizando, quedan nada, 5 ou 6 segundos aí. Señala xa de que se deixa de xogar e o equipo ascende. Mira, teño aquí tamén unha serie de fotos dos cañadoiros que facemos a xente do Obradoiro. Que é iso? Cañadoiros, pois é unha xuntanza que facemos cada vez que o Obradoiro o xoves, víspera de que o Obradoiro xogue na casa na fin de semana. E hoxe false, non? Sí, toca esta noite, pois esta tarde noite temos outra edición do Cañadoiro en Santiago. Pois vou ir a coñeceros, ti vas? Hoxe non vou a poder ir, me parece. Bueno, hoxe non podo. Pois vou eu, entón, vale? Moi ben, vas ti representando. Moitas gracias. Es unha das fundadoras aquí do Cañadoiro. Sí, señor. Como empezou isto? Pois isto foi unha especie de catarse que decidimos facer todos. Tras unha xeira de 4 partidos perdidos na casa, Obradoiro, aquel Obradoiro que perdera o cuarto partido contra o Valladolid, xa nos víamos cun pé fora da competición, xa estábamos todos cunha moral polo chan. De repente, no medio daquela semana, dixemos, por que non nos xuntamos todos os que sempre tuiteamos do Obradoiro? Tomamos algo, tomamos unha caña, al final o farso quedou de Cañadoiro, tomamos unha caña, falamos un pouco e sacamos todo ese malestar que temos no corpo, non? Empezou todo así un pouco como que non quera cousa. Por que se fai aquí o Cañadoiro? Por non xo teño moi claro, pero supoño que porque están cómodos e porque nós somos aficionados ao Obradoiro, sempre estivemos un poquinho en contacto e porque levámonos todos moi ben. Isto é moi de andar por casa, moi familiar. Ti és tamén fan do Obradoiro? Eu son che fan, pero como vou autónomo español non teño tempo por ir. Así que veñen eles. Como vivides estes días de caña? Non? Pois estes días son unha reunión. Ao final é xente que lle apetece falar de básquet. Falamos do Obra, da Euroliga, da NBA. E aquí veñen xogadores tamén?
Aquí veñen moitos xogadores do Obradoiro. É raro, cada vez que facemos as cañas, é raro que non veña ningún. Sempre veñen, os máis asidos son os nacionales. Penso que é polo tema tamén do idioma, lóxicamente, non? Entón aquí ven moito Corbacho, Oriol, ainda que este ano non está no club, pero é moi asiduo tamén das cañas. É un xogador que eu personalmente teñolle un cariño moi especial polo que foi no Obradoiro e polo que fixo e ainda sigue facendo hoxe en día. A raíz das cañas obradoiristas estas, eu descubrín que xente moi diferente ten un nexo común, non? Que é Obradoiro, con ese nexo común que temos entre todos, pois creo que somos capaces de manter unha relación moi moi boa, a pesar de diferencias noutros aspectos, pero que é Obradoiro e a visión polo Obradoiro é similar entre todos, non? É un día de ir a tomar as cañas, como ti ves aquí, toma a caña cos colegas, pois aquí é o mesmo, pero xúntase cunha mesa un pouco máis grande e hai algún que outro comensal que moitas veces o ves no campo e non o ves tomando a caña, pero polo demais é todo moi normal. O que non é normal é que a afección monte un tinglao desta índole, porque xa non é o Cañadoiro, aquí fixose o Pulpadoiro, aquí armamos cada unha esta afección. Todo que remate en Doiro. Sí, todo que acabe en Doiro, vale. Entón, Lendoiro incluso, creo que ten algo que ver. Bueno, Pepo, ti es fan do Obradoiro, entón? Sí, bueno, basicamente son un fan do baloncesto, en xeral. Que pase que cousas da causalidade, pois o Obradoiro está en ACB, eu vivo cerquiña de onde xoga o Obradoiro, entón, pois era unha tentación que non se podía rexeitar. Entón, sí, volqueime bastante cando retornaron a ACB, vin a posibilidade de, pois eso, de poder seguir o básquet de élite un pouquiño máis en riba e aproveitei, non, claro. Empezamos a ir xuntos, meu fillo naqueles tempos era novo e foi un método de unión, unímonos moito, meu fillo e máis eu, e despois salí ao estar no campo, o bo ambiente que hai no pabellón, todos moi a gusto, sempre moi xente cos xogadores, co público, cos compañeiros, con todo o mundo, e hasta hoxe. É que te sintes parte implicado do equipo, compramos accións, impulsamos, viaxamos co equipo, o animamos, gane e perda, é unha parte, eres unha parte do equipo, eres como se fora a tua familia. Pois algo terá, porque premio recibimos o premio Disfrutas a mellor afección a tempada pasada, e este ano a revista Gigantes condecorounos tamén con outro galardón, que é o Gigantes a mellor afección, así que, bueno, contrastado está, non? Sí. É probado, é unha cousa que xa todo o mundo sabe. Ti por que és do Obradoiro? Bueno, eu son do Obradoiro basicamente por un tema familiar. Eu cando era cativo, dende os 3, 4 anos xa vivín o Obradoiro con meu pai, bueno, quizás 5, non, pero bueno, dende cativo. Entón, a partir de aí, houve estes 20 anos de parón. De parón e tal. Entón, cando volvemos a CB, pois digamos que eu collín o relevo xeracional, non? Da implicación co tema do Obradoiro, basicamente porque me encanta o baloncesto e, bueno, é algo que vivir un partido de básquet no pabellón, pois eu creo que non é comparable. A pesar de estar moi cómodos aquí, porque é certo que nos tratan como na casa, sempre hai o debate ou a reivindicación de que deberíamos ter os aficionados un local social. O interesante sería, pois, poder xuntarnos para ver os partidos que se xogan fora, velos todos xuntos nese local, facer algo así como incluso poder vender merchandising alí, facer algo, é unha pequena reivindicación ou un pequeno anhelo que temos todos aí un pouco pendente. Todos juntos, ¡hola!